Imos coa información deportiva. Boiro acollerá o Campeonato Galego de Barco Dragón este sábado, 23 de agosto, en Praia Xardín. Un evento que atraerá a máis de 200 deportistas participantes. Este sábado 23 de agosto, a Praia de Barrañas será o epicentro do deporte con motivo do Campeonato Galego de Barco Dragón, unha proba que forma parte da Liga Galega desta modalidade. O evento dará comezo ás 3 da tarde e desenvolverase en circuitos de 500 metros paralelos á praia, reunindo a máis de 200 deportistas participantes. A proba vai transcurrir en un circuito de 500 metros, totalmente paralelo á playa, así que vai ter moita visibilidade por parte dos bañistas, dos espectadores que estean ali na playa. Participarán un total aproximadamente en torno ás 200 deportistas das categorías sénior e veterán. Teremos en total un entorno ás 30 embarcacións da modalidade de 12 padexeiros e en torno ás 6 embarcacións da modalidade de 22 padexeiros. Este tipo de competicións cada vez máis populares permiten vivir unha das modalidades máis vistosas e emocionantes do piragüismo galego. O concelleiro de Deportes, Marcos Fajardo, que participou na presentación do evento, eloxiou os logros do Club de Piragüismo Rías Baixas e animou á veciñanza a desfrutar do espírito deportivo. Pois o Campeonato Galego, como decía o presidente, un espectáculo máis deportivo. Levamos 3 fins de semana seguidos, os 2 anteriores con Remo ACT e Liga Galega este fin de semana pasado. Volvemos a facer o triplete, ahora con piragüismo, na praia de Barraña. Creo que un marco inmellorable para disfrutar deste deporte e para que a xente que vai xa estar ali evidentemente na praia poda disfrutar deste espectáculo deportivo, e a xente que se queira arrimar evidentemente pois de fora de Boiro tamén para apreciar, pois eu creo que un marco incomparable, como digo, a nosa ría, a nosa praia urbana de Barraña, e poder disfrutar deste campeonato. Espero que todo saia ben, como non vai ser de outra maneira, e desexarlle, por suposto, os mellores éxitos a nosa embarcación, que seguramente os vai a ter. Estou seguro que así será. Sergio Pérez, en representación da organización, destacou o crecemento deste deporte nos últimos anos e a gran participación de clubs galegos. Nesta proba de Campeonato Galego participarán a meirande parte dos clubes de Galicia que practican esta especialidade, Barco Dragón. Veñen clubes como o Breogán do Grove, o Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, o Real Lan, e algún clube máis da Coruña que teñen esta modalidade. Nos reuniremos en torno aos 200 padexeiros. A cita promete ser unha xornada emocionante e chea de competitividade, e a organización espera unha gran afluencia de público para desfrutar dun día inigualable de deporte en Boiro.